de don Juan Fajardo. 1, votos en branco, 32. Resulta elegida vicepresidenta primeira, doña Marta Rodríguez Ares. A miña familia hoxe representada por a miña dona e por miña nai. Quero ter un agradecimiento para o meu grupo por haberme votado. E isto sei que gracias aos seus votos e á confianza que eles están depositando para na miña persoa, para este caso, pois eu teño que agradecer. Agradezco especialmente a presencia da ex-presidenta do Parlamento. A ex-presidenta do Parlamento que tuve a sorte de traballar ao seu lado, aprendín varias cousas. Unha, a fortaleza humana ante as adversidades. E así que tú, e me alegro moito que as haya recuperado. A súa capacidade de traballo, incansable. Isto ha de ser para nós, para min, unha referencia. E o terei sempre en conta. A súa capacidade de traballar en equipo. Eu me sentín como vicepresidente sempre moi respaldado por a presidenta do Parlamento. E creo que na mesa foi capaz, e espero eu estar á altura destas circunstancias tamén, de facer unha integración entre todos os que estábamos na mesa. Eu, señora ex-presidenta, ahora, lle deseo o mellor, moita saúde e moita sorte. A miña vida laboral é longa. Discurriu en dous aspectos. Na xestión hospitalaria, na xestión sanitaria e no Parlamento. Quizá non haya ninguén que queira tanto o Parlamento como eu. Digo, desde este momento. Porque aquí pasai, estou pasando media vida. Eu agradezco moito o que hoxe sexa nombrado presidente do Parlamento. Xa nos conocemos todos. Eu pasei por aí, vostedes xa me conocen, eu pasei por e gústame o debate, a competitividade política, me gusta, pero desde os máxiles en que hemos de ter. E eu isto procurarei que sexa así, porque creo que é en favor do prestixio da institución. Insisto, quero-lle e amo este Parlamento, moitísimo. E permítame que xa remate con unha anécdota final. Unha anécdota que para mí foi unha realidade e que hoxe espero saldar esa deuda que tiño. Cando eu entrei en política, o disgusto máis grande levou no meu pai. Meu pai nunca aceptou que eu houbera entrado en política. E me dixo cunha frase, me dixo, tes un brillante por venir como xestor. Cando entres en política, vanche pasar varias cousas. Unha delas
é que tú eres o meu fillo, eu sei os defectos que tes, e che os perdoo. Pero cando estés en política, os non che van a perdonar por defectos, sino que che os van a idear. E ele nunca aceptou que eu entrara en política. Nunca. E eu hoxe me gustaría, desde lá arriba, que supoño que estará, pois dicirlle que tamén hai días agradables. E espero que hoxe sea un día que eu lo disfrute. E lamento moito haberlle dado ese disgusto. Vai por eso. Moitas gracias. Nada máis. Gracias. E as comenzamos xa co desenrolo dos textos legislativos, que é o punto segundo da orde do día. O primeiro é debate de totalidade do proyecto de lei de asistencia jurídica da...